15 ou 20 alumnos nunha aula, és capaz de atendelos correctamente a todos, és capaz de atender a súa diversidade, pois se tes chavales con problemas específicos, pois tamén prestarlle unha atención especial. Se tes 25 ou 30, pois a atención diminúe, non? Al 11 vas ter que escollerse nun futuro vas facer un ciclo de formación profesional ou vas facer bacharelato. E con 15 anos non tes capacidade para decidir que vas facer no día de mañán, porque eu con 17 anos que teño ainda non sei claramente o que quero facer, e como min moita máis xente. Que en toda reforma legislativa e en esta en concreto hai un componente ideolóxico moi forte, que se poda manter con fondos públicos centros de certas órdenes religiosas ou que, como diste, segregan a personas por sexo e iso se faga ao amparo dunha lei, a mí me parece como mínimo pouco democrático.